O día 17 de maio é o Día das Letras Gallegas, que está adicado a Ricardo Carballo Calero. Teño unha dor que me canta no peito, como unha rula en gaiola. Teño unha dor que me canta no peito, como unha rula en gaiola fechada. Ela me fai arrincarme do leito. Para facer versos a luz da alborada. Fun cazador incansable de estrelas. Fixen con elas licor de ilusión. o meu gasón de estrelas amarelas do campo roxo do meu corazón. Miña canzón, miña dor latexante, e bolboreta do lume brilante. Da outra fogueira de melancolía, das acedumes da vida triunfante. Miña dor canta e eu deixo que cante porque sei ben a afinar algún día. Xante, e bolboreta do lume brillante, da outra fogueira